Ola, boa tarde a todos e todas. Desculpade porque levamos 20 minutos intentando arranxar uns problemas técnicos que tivemos. Ao final conseguimos arranxalos, parece, así que vos pedimos disculpas e vos agradecemos que tiverades a paciencia de esperar estes minutos. Sen máis demora, paso xa a presentarme. Eu son Beltrán Puentes e hoxe estou aquí para introducir brevemente a sesión de hoxe, que se enmarca dentro do ciclo de conferenzas organizado polo Campus da Cidadanía da Universidade de Santiago de Compostela e que xiran en torno á pandemia e á crise da COVID-19. Antes de introducir a presentarvos a relatora de hoxe, que é a profesora Alba Nogueira, vou vos dar unhas breves anotacións sobre como nos imos organizar. O primeiro que imos facer é darlle paso á ponente, que vai dar a súa conferencia dunha duración aproximada de 20 minutos. Despois diso, haberá unha rolda de preguntas que a relatora irá contestando unha por unha. Para que vos poidades facer estas preguntas, tedes que ter unha pestana, máis ou menos por abaixo, creo, que se titula Preguntas e Respostas. Vos podedes formular as vosas preguntas a través desa pestana e ao final da conferencia a relatora irá contestándoas. O que sí que vos pedimos é que esperedes ao final da súa intervención para comenzar a formular as preguntas, para que non se nos acumulen e organizarnos mellor. Ben, dito isto, paso a presentar a relatora, a profesora Alba Nogueira, é catedrática de Dereito Administrativo desta casa, da Universidade de Santiago de Compostela. Ademais, tamén é a investigadora principal da Rede Armela, que é un grupo de investigación que Alba ten liderado nos últimos anos e á fronte deste grupo ten desenvolto unha ampla investigación sobre os dereitos e o Estado social en época de crise, sobre todo a raíz da crise económica da última década. Entón, eu creo que o que está facendo a profesora Nogueira nas últimas semanas a raíz da crise da COVID-19 é darlle continuidade a esta traxectoria de investigación sobre os dereitos en época de crise. E, froito desta investigación recentísima e pioneira en materia de COVID-19 e dereito, ten xa varias publicacións que podedes consultar en aberto. Por citar as máis relevantes, aparecen as súas publicacións en El Cronista del Estado Social y Democrático de Derecho, no blog alemán de estudos constitucionais Verfassungsblog ou na web de análise político Agenda Pública. Por todo isto, creo que é un inmenso prazer e unha honra presentar hoxe a profesora Alba Nogueira. Espero que disfrutedes da súa conferencia e, pola miña parte, nada máis. O micrófono é de Alba. Un saúdo para todos e todas. Boa tarde. En primeiro lugar, agradecer á Universidade de Santiago que tomara a iniciativa de intentar difundir o coñecemento que se xera dentro da institución en relación con temas da actualidade e, neste caso en concreto, co tema da COVID-19, unha investigación que facemos desde múltiples eidos. É evidente que todo o mundo seguramente asocia a investigación neste ámbito coa investigación sanitaria, pero certo é que isto é moito máis que unha crise sanitaria, é unha crise con unha componente social, económica, tamén xurídica moi relevante e os estudos das persoas que investigamos en ciencias sociais e xurídicas na Universidade de Santiago, pois eu creo que tamén contribúen a comprender mellor a situación e tamén a formular escenarios de futuro e ver tamén incluso comparadamente como se están facendo as cousas. Porque eu creo que é un ciclo moi oportuno pola, digamos, amplitude de miras e a amplitude de enfoques que se lle está dando. E eu quería empezar explicando un pouco, falando de para que sirve o dereito. E para que sirve o dereito nunha situación como esta. O dereito é unha ferramenta para resolver conflictos sociais e para resolveros dunha forma ordenada, pacífica. E no meu caso, o dereito público, que no ámbito no que traballo, o dereito administrativo, máis concretamente, poderíamos explicar casi como que é o dereito do poder. É o dereito que ordea as relacións entre os poderes públicos e a cidadanía, as empresas, as entidades sociais, intentando conseguir dúas cousas ao mesmo tempo. Por unha parte,
que as actividades que deben desenvolver eses poderes públicos en favor dos intereses xerais se desenvolvan da mellor forma posible e para iso as normas lle dan medios, potestades, ás administracións para poder actuar e para poder defender, neste caso, a saúde pública, pero, por outra parte, é un xogo tamén de equilibrios. O dereito do poder é un dereito tamén de control do poder, é dicir, de que ese poder se desenvolva polas canles establecidas, de forma democrática, de forma transparente, con posibilidade incluso de que a cidadanía se defenda se considera que as administracións públicas, digamos, exceden nas súas atribucións. Entón, esa especie de engranaxe en que é o dereito administrativo, que é un dereito de prerrogativas para o poder, pero ao mesmo tempo de garantías aos cidadáns, nun caso como este, nunha emerxencia sanitaria deste calibre que activa todos os mecanismos do poder de forma máis excepcional, pois require tamén que eses equilibrios se readapten. É dicir, que ese xogo de poderes e controis se adapten e que ese dereito da excepcionalidade, digamos, funcione para, na medida do posible, intentar seguir preservando os valores que un pouco conforman a nosa sociedade, democráticos, dereitos fundamentais, etc. Entón, eso sería un pouquiño digamos, o engarce, o marque da explicación que quería facer hoxe. Que atribucións lle dan as normas ás administracións públicas para actuar nunha situación como esta, que son moitas, e como esas normas ao mesmo tempo van contrapesadas por un sistema de equilibrios que permiten tamén que non se excedan ou non usen os poderes de forma desproporcionada, porque estamos, eso sí que é certo, nun dereito de excepcionalidade, non de normalidade. Entón, a legislación sanitaria, desde hai moitos anos, contempla a posibilidade de actuar en caso de que haxa que atacar enfermidades infecciosas e emerxencias sanitarias. Xunto con iso, temos tamén legislación de emerxencias que nos permite actuar para activar as actuacións cando suceden ese tipo de eventos. Eso pasa aquí e pasa noutros países. Que tipo de mecanismos se poden activar ante enfermidades infecciosas? Bueno, pois a legislación sanitaria permite que se establezan controis á poboación, controis aos doentes, internamentos sanitarios. E xa nisto é unha legislación dunha certa excepcionalidade, porque a regla xeral, por exemplo, no caso dos tratamentos sanitarios, é o da autonomía do doente, é dicir, que o doente poida decidir se quere ser sometido a un tratamento ou non. E pensemos nunha persona con cancro, pode decidir que non lle compensan tratamentos moi agresivos se o mellor ten un pronóstico malo. En cambio, no caso das enfermidades infecciosas, por exemplo, a legislación sanitaria xa lle permite á administración que, con independencia do consentimento desas persoas, pois se poidan activar mecanismos de control a eses doentes. Pero xunto con iso, pois esa legislación específica para estes casos de emerxencia tamén permite á administración, por exemplo, ademais deses controis das persoas doentes, do seu entorno, da poboación en xeral, permiten tamén tomar medidas un pouco excepcionais en relación cos medios necesarios para controlar a enfermidade. Poñer medios a disposición, obligar, por exemplo, ao persoal sanitario a facer o mellor xornadas máis longas do habitual, suprimirlles vacacións para poder facer ese tipo de prestacións, requisar bens, é dicir, requisar mascarillas, neste caso, ou requisar bens que podan ser necesarios para poder combatir esa enfermidade ou incluso intervir instalacións ou establecementos. Por exemplo, poñer ao servizo do ataque desa epidemia os hospitais privados. É dicir, que todo este abano de medios xa estaban na legislación sanitaria. Estaban en concreto nunha lei orgánica do ano 86 que permitía adoptar todas estas medidas que son medidas que evidentemente chocan con algúns dereitos que temos. O dereito de propiedade, a liberdade de empresa, a liberdade de movimento,
autonomía persoal para decidir os tratamentos, é dicir, que son medidas invasivas para perseguir un ben, digamos, que se considera superior que a saúde colectiva, a saúde pública. Pois ben, existindo esta ferramenta, é dicir, esta lei, tamén temos que decir, e aquí está ese xogo de equilibrios do que falaba ao principio, é unha lei especial, é unha lei, esta lei do ano 86, que é unha lei orgánica. Ser unha lei orgánica, digamos que é un produto normativo distinto que exixe unha maioría, digamos, reforzada no Congreso dos Diputados. As leis orgánicas son necesarias para aquelas decisións que afectan a dereitos fundamentais. É dicir, que o legislador ten, digamos, o dereito, neste caso, ten ese xogo de equilibrios no sentido de que cando se queren habilitar medidas que son excepcionais porque tocan dereitos fundamentais, tamén lle pide ao legislador que se consigan máis votos, que consigan máis acordos no Parlamento para poder regular esas cuestións. É dicir, que este xa é un mecanismo de control. Igualmente, dispoñamos no ordenamento xurídico de algunha outra ferramenta menos utilizada, como sería a declaración do estado de alarma. Hai unha lei orgánica tamén, neste caso anterior, do ano 81, que regulaba a posibilidade de que se declaren 3 tipos de situación de excepcionalidade, que son o estado de alarma, o de excepción e o de sitio. E tamén aí recurriron á lei orgánica, ten que ver con eso, con que son leis que se prevé que poidan afectar a dereitos fundamentais, fundamentalmente no caso do estado de excepción, e tamén activar uns controis, uns contrapesos para ese tipo de situacións. Por exemplo, o estado de alarma ou o estado de excepción necesitan para ser aprobados no caso do estado de alarma, unha aprobación a posteriori, é dicir, un visto bo por parte do Parlamento. No caso do estado de excepción, necesitan dun aval a priori do Parlamento. Entón, son mecanismos que intentan compensar os poderes moi excepcionais que se lle conceden ao goberno nese tipo de situacións. Entón, aquí volvemos a ter ese xogo que decíamos antes. E, por outra parte, ademais deses mecanismos ou deses, digamos, deses contrapesos a esas situacións de control excepcional, temos tamén a posibilidade de que esas actuacións dos poderes públicos nese tipo de situacións, se se exceden dos fins para os que foron habilitadas, podan ser controladas judicialmente. Isto é así de forma clara no caso das actuacións que toman as administracións cando se activan coa lei orgánica que decíamos de medidas sanitarias. No caso do estado de alarma, o control judicial do propio estado de alarma é máis limitado porque só pode controlar o Tribunal Constitucional, pero tamén os xulgados poden controlar as medidas. Entón, iso tamén é unha garantía de que os poderes públicos usan esas ferramentas para o que debe ser, pero non se pasan no uso desas ferramentas. E pensemos que estamos falando de ferramentas de excepcionalidade no sentido de que invaden dereitos, libertades dunha forma máis intensa do que é habitual digamos, das potestades que tería unha administración nunha situación normal. E xunto con iso, hai outra forma, digamos, de controlar que as medidas se adoptan ben, que son os propios controlos parlamentarios, é dicir, o control político. O dereito tamén regula como esas decisións administrativas poden ter controis políticos. Entón, o feito de que os parlamentos se reúnan periódicamente e podan controlar os gobernos tamén é unha forma de controlar se regulan ben este tipo de situacións, se as atacan da forma correcta, etcétera, etcétera. Por iso tamén é unha anomalía no caso de Galicia o feito de que foi unha cuestión que se fixo, digamos, como consecuencia do estado de alarma, da suspensión das eleccións, que xa é unha decisión un pouco complexa xurídicamente, que non tiña un precedente, que non ten un aval, digamos, legal claro, e que ao mesmo tempo coloca o Parlamento nunha suspensión de funcións que impide controlar adecuadamente o goberno. Entón, esta é unha, digamos que un oco
nesa capacidade no sistema de controles que temos para este tipo de situacións. É dicir, que o control propiamente parlamentario, no caso de Galicia, está suspendido de facto. E iso, pois, digamos, dalle unha parcela ao poder máis grande do que debería ter co contrapeso correspondente. Ben, e despois, a última idea que quería lanzar. Para que as decisións sanitarias se tomen axeitadamente dentro deste xogo de posibilidades de actuar, de posibilidade de tomar medidas moi invasivas, de confinar a xente nas súas casas, obligalos a tratamentos sanitarios, poder requisar bens, poder intervir empresas, etc. Pois, xunto con isto, tamén no dereito público unha cuestión relevante é quen toma as decisións. Entón, para iso, tamén o ordenamento xurídico establece que as decisións as debe tomar aquel que é competente para actuar en cada caso. E un efecto que provocou o estado de alarma é que altera a distribución competencial. De forma habitual, as competencias sanitarias son competencias autonómicas, fundamentalmente. O Estado ten as competencias de coordinación, pero as sanitarias, digamos, de xestión habitual e unha boa parte da legislación é de competencia autonómica. Entón, o efecto de estado de alarma é que altera a distribución competencial e o Estado, digamos, colle para sí o que antes era unha xestión autonómica. E isto tamén debe ser analizado desde a perspectiva do dereito. É dicir, unha das cousas ás que nos dedicamos os xuristas é a ver se esas alteracións competenciais, por exemplo, son correctas para satisfacer os fins para os que están deseñadas. Porque, ao final, a competencia non é algo, digamos, non é un prurito, senón si é a forma mellor de realizar a actividade concreta. Entón, neste estado de alarma, unha das cousas que vamos ter que estudiar e avaliar posteriormente cunha ferramenta que temos no dereito, que é a avaliación de impacto normativo, é ver se esa alteración competencial foi tamén a máis eficaz para tomar as decisións. Hai cuestións nas que nos pode parecer xa desde agora o mellor que non. Por exemplo, estes días antonte víamos que o CIMUS, o Centro de Investigación que ten a Universidade de Santiago en materia médica, fora por fin autorizado a facer os PCRs polo Instituto Carlos III de Madrid. Ben, a necesidade de pasar por unha validación centralizada para poder facer análises e, digamos, validar test por parte de institutos de investigación como os das universidades que se ofreceron de forma bastante generalizada para facer isto, pois é unha centralización das competencias que o mellor non é o máis eficaz nun caso de urxencia donde tes que actuar con todos os medios posibles disponibles o máis rápido posible. De feito, se estudiamos comparadamente isto, vemos como un país moi centralizado como Portugal e un país moi descentralizado como Alemania actuaron de forma diversa. Aí activaron todos os seus institutos e centros de investigación con PCRs para poder facer análises de forma masiva e iso parece que foi eficaz, por exemplo, para controlar mellor a pandemia en termos sanitarios tanto nun como noutro país. Entón, tamén este é un elemento que no dereito pois é un elemento que temos que estudar. Temos que estudar en que medida os poderes que teñen cada unha das administracións e a forma de administralos neste momento, que se altera co estado de alarma, son os correctos para adotar as decisións sanitarias que se tomaron. E en algunhas cuestións pois pode parecer que sí, noutras pode parecer que podía haber outras formas de facelo. Por exemplo, no tema das compras, de suministros, de mascarillas, de respiradores, etc., o Ministerio de Sanidades, como vos decía antes, hai moitos anos que non fai adquisición de suministros porque non é a súa función, porque ten un papel fundamentalmente coordinador. Ao centralizar co estado de alarma todas as decisións e autoatribuirse esa competencia, se encontra con que non ten engraxados os mecanismos do Ministerio para facer compra pública, porque non era algo a que se dedicara, apenas mercaba suministros. Entón, cando se regula unha cuestión, como se fai no Real Decreto de Alarma, pois todas estas variables hai que telas en conta. E isto sería un pouquiño unha parte, digamos, do que vos quería contar. Para finalizar, a última cuestión.
en relación ca saúde dos dereitos. Outra cuestión que teremos que ver é en que medida as restriccións de dereitos que se impuxeron neste estado de alarma e, sobre todo, algunhas en relación coa liberdade de movimentos ou coa liberdade de manifestación, que estes últimos días, con ocasión do 1º de maio, son axeitadas nos parámetros que entendemos ou podía haber aplicacións menos invasivas de dereitos. Por exemplo, en Alemania ou en Portugal ou en Grecia se autorizaron manifestacións con distanciamento social para o 1º de maio. Aquí houve un sindicato galego, a CUT, que solicitou para facer unha manifestación con coches por Vigo o 1º de maio e o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia denegou e o Tribunal Constitucional confirmou esa decisión non admitindo a trámite un recurso. Bueno, pois é unha interpretación dos dereitos que pode parecer o mellor máis restrictiva e o mellor había outras posibles, porque tamén temos dentro do dereito hai distintas interpretacións posibles en función, digamos, de como valoremos que valores consideremos que son máis importantes ou como os ponderemos, incluso en cada caso. Entón, a saúde dos dereitos, estou falando dos dereitos de outro tipo, de movimento, de expresión, de manifestación, etc., tamén é unha cuestión que se pon en cuestión ante unha emerxencia sanitaria como esta e que é un tema pois, que debe ser obxecto de estudio. E eu creo que con isto, máis ou menos, cumplín o tempo así que quería facer para unha intervención inicial e quedo a disposición para as preguntas que poida haber. Bueno, volvo a ser Beltrán de novo. Moitísimas grazas pola conferencia, Alba. Eu creo que foi moi interesante e creo que vai dar pé a un montón de preguntas. Agora xa é o momento no que podedes empezar a preguntar todas aquelas dúbidas que teñades, podedes plantealas polo chat de preguntas e respostas. E así un pouco para romper o xeo, quería preguntarlle eu a Alba pola suspensión de certos dereitos. Tiña pensado preguntarlle pola suspensión das eleccións galegas, que, bueno, que, como é obvio, pois produce unha certa limitación nos dereitos de participación política. E xa mencionou, Alba, xa mencionaches algo sobre ese feito, pero, bueno, gustaríame saber, pois, que che pareceu, como se podería ter feito e se tes algunha idea do que pode pasar agora que aínda seguimos co estado de alarma e temos a presidentes autonómicos solicitando o fin do estado de alarma precisamente polo tema das eleccións. A ver, vimos ver. Estamos nunha situación, decíamos, excepcional e descoñecida. E isto é así para o aspecto sanitario e entón o descoñecemento fai casi como que teñamos que estar correndo e atándonos os zapatos ao mesmo tempo para correxir a situación sanitaria e probablemente hai decisións sanitarias que se tomaron hai 2 meses que o mellor hoxe, co coñecemento que hai hoxe non se tomarían igual e no dereito pásanos algo parecido. É certo que o ordenamento xurídico tiña ferramentas para poder actuar neste tipo de situacións, pero non todo está previsto. É dicir, estamos tamén nun espazo de incertidume que tamén para o dereito actúa. Entón, no caso das eleccións, o certo é que a legislación electoral non permitía suspender procesos electorais xa en curso. Non había ningunha previsión na Lei Orgánica Xeral que permitira esta situación. E iso fixo que houbera unha especie como de creatividade xurídica nos decretos de desconvocatoria de elección, tanto de Galicia como do País Vasco. E está claro que iso altera, digamos, suspende un dereito, que é o dereito tanto de sufraxo activo como pasivo, é dicir, o dereito a ser elexido como o dereito a elexir nas datas que corresponden, que eran as da convocatoria de elección. Entón, esa anomalía se resolveu con unha certa creatividade xurídica, pero de forma un chisquiño distinta no caso do País Vasco e no caso de Galicia. No caso do País Vasco, o Lehendakari Urkullu, no decreto de anulación desas eleccións, dixo que se retomaría o proceso electoral, a convocatoria, porque se vai facer desde cero, desde a presentación de candidaturas e todo, para salvagardar os dereitos da xente que vaya cumplindo 18 anos hasta agora
e tamén quitar do censo as persoas que, mellor, por exemplo, poderan falecer, vale? Entón, o Lehendakari Urkullu que fixo? Someteu a posibilidade de convocar novas eleccións a que finalice o estado de emerxencia sanitaria vasca, que eso declarou no el. Entón, el ten plena capacidade para reactivar o proceso electoral porque só depende de que el desactive o seu estado de alerta sanitario. No caso de Galicia, o decreto someteu a próxima convocatoria a que se desactive o estado de alarma. Entón, no fondo, o presidente Feijóo deixou en mans do presidente Sánchez a convocatoria galega, porque na medida en que o estado de alarma se prorrogue, as eleccións galegas seguirían, digamos, en suspenso a posibilidade de convocalas. Entón, eso seguramente tampouco é alleo ás decisións políticas, digamos, agora de apoiar ou non apoiar o estado de alarma. Porque, no seu caso, claro, digamos, deixou dependente de outros a posibilidade de convocar eleccións e ese é un factor, digamos, que supoño que influe na xenda política agora da cuestión da opinión sobre o estado de alarma, non? Ben, vexo que hai unha primeira que me pregunta con relación aos movimentos se podo moverme a outra provincia ou trasladar a miña residencia no caso de iniciar un novo contrato de traballo ou estou limitado polo decreto. Ben, o Real Decreto do estado de alarma, unha das cuestións que permitía era moverse por razóns laborais. Eu entendo que na medida en que as razóns laborais estaban contempladas, non debería haber problema. En todo caso, nestas cuestións, tamén sabemos que o Real Decreto estaba formulado dunha forma relativamente ampla e a forma de interpretalo incluso ten variado e varía entre, digamos, en función de con quen te tropeces querendo vixialo. Onte mismo vía que, por exemplo, no caso de Asturias, o delegado do goberno en Asturias interpretou no da fase cero da desescalada o de que nos concellos de menos de 5.000 non hai restriccións de movimentos e que se pode, digamos, pasear a calquera hora do día, non? Bueno, en Asturias se está interpretando non como concellos, se está interpretando como núcleos de poboación. De maneira que pois un sitio con, por exemplo, o Concello de Ames, que ten 2 núcleos de poboación grandes, que eu supoño que superan os 2 os 5.000 habitantes, pero ten moitos núcleos pequenos dispersos, pois neses podería habelos. Pero como está nun concello de máis de 5.000, en Galicia se interpretaría que todo o concello ten que respetar os horarios, en Asturias non. É dicir, que hai tamén uns factores de interpretación que acaban facendo que as cousas non se interpreten exactamente igual en todas partes. E isto tamén é un dos elementos digamos, de falta de seguridade xurídica e de garantías para os cidadáns problemáticos. E se viu no tema, por exemplo, todo sancionador. É dicir, que houve interpretacións diversas, cambiantes, e iso provoca inseguridade xurídica. Ben, teño unha pregunta de Sara Carreño, que me pregunta se unha vez rematado o estado de alarma e de emerxencia sanitaria podería haber a posibilidade de que seguisen limitando o dereito de manifestarnos. Por exemplo, o 25 de xullo. Ben, o dereito de manifestación e, ademais, a resolución que fai o Tribunal Constitucional no auto para inadmitir o recurso de amparo das CUT pola manifestación en Vigo o 1 de maio, resolve o desa maneira. Non o vincula ao estado de alarma, senón que di que a restricción é porque se ponderaron 2 bens, o dereito á saúde e o dereito a manifestarse. E nesa ponderación de bens se considera que hai un risco de contagio moi grande se se permiten actos masivos. Entón, unha interpretación dese tipo, usando así, non vinculando o estado de alarma, senón a ponderación do dereito á saúde, podería, digamos, impedir manifestacións ou limitalas. Eu creo que esa interpretación non é unha interpretación pro dereitos fundamentais. A interpretación pro dereitos fundamentais, por exemplo, no tema de manifestación, podemos vela en 2 sentencias que houve a semana pasada, tamén con manifestacións do 1 de maio, de Aragón e Navarra, que sí que as permitiron con condicionantes. Dixeron, bueno, poden vostedes manifestarse, pero nun caso creo que autorizaron unha manifestación de 6 persoas e na outro caso
unha manifestación, me parece que era con vehículos, non? Ou as escenas que vimos, e poden mirarse na rede, de manifestacións en Portugal ou en Grecia ou en Berlín, que foron con distanciamento. Pois persoas nunha plaza con unha distancia de 3 metros entre cada unha e entre filas e con un límite de persoas. Bueno, iso pode ser unha forma, digamos, máis compatible cos dereitos fundamentais de restringir o dereito de manifestación. Non negalo absolutamente, pero para protexer o ben saúde, que tamén o queremos protexer, garantizalo de outras formas. Ben, teño unha pregunta de Fernando que me di: no suposto de que unha prórroga do estado de alarma non teña apoio correspondente, asumindo as comunidades as competencias correspondentes, a quen lle correspondería a responsabilidade en caso de que haxa un rebrote e extensión da infección na poboación? Bueno, os temas de responsabilidades son complicados, tanto con o estado de alarma como sin estado de alarma, porque habería, para empezar, e isto con carácter xeral, non en outro caso, habería que demostrar que hai unha relación de causa-efecto entre o dano e as decisións. Primeira cuestión, demostrar esa causalidade. E a segunda cuestión, interpretar por parte dos tribunais que os medios postos a disposición polos poderes públicos non foron os axeitados, eran insuficientes. Nunha pandemia destas características, con digamos, uns efectos tan devastadores, tan amplos, é fácil que os tribunais sexan deferentes cos poderes públicos porque é difícil que houbera sempre todos os medios posibles para atacar unha enfermidade con isto, e ademais, como esta, e máis mirando os exemplos comparados. É dicir, que non é algo propio de aquí, sino que en moitos países atacar a enfermidade, evitar mortos, evitar, sobre todo, por exemplo, a situación das residencias, que morra moita xente, pois, bueno, hai moitos outros factores que son complicados digamos, de que houbera todos os medios posibles para poder actuar con corrección. Entón, partindo desa premisa de que demostrar a responsabilidade nun suposto como este é complicado, desactivar o estado de alarma non implica que só as comunidades autónomas tamén teñan a competencia, e iso tamén ten que quedar claro. O noso ordenamento xurídico di que as competencias sanitarias de xestión son as das comunidades autónomas, pero as leis sanitarias establecen unha capacidade de coordinación para o Estado en todo caso. De feito, se nos lembramos de cando foi os reales decretos leis que aprobou o goberno de Rajoy para os recortes sanitarios de cambiar que as persoas inmigrantes non puideran ter tarxetas sanitarias, o fixo coas potestades que ten de dictar a legislación básica e de coordinación. E iso permite ao Estado tamén, por exemplo, nunha situación como esta, sería factible que o Estado seguira coordinando, establecendo criterios comuns, pero as comunidades autónomas aplicaran esas medidas de coordinación. É dicir, que hai como escenarios variables e xeometrías variables que son posibles dentro desa cuestión. Entón, na medida que iso é así, as cuestións de responsabilidade son moi peliagudas e son complicadas. E a miña sensación é que é complicado conseguir no ámbito xudicial determinacións de responsabilidades nun evento desta natureza e con esta dimensión, con independencia, digamos, do estado de alarma ou non. Despois teño unha pregunta de Maribel que me pregunta con que norma se pode impedir a mobilidade entre provincias diferente do estado de alarma. Pois ben, o Estado ten competencias en materia, en xeral, digamos, de todas as infraestructuras de comunicación que superan os límites dunha comunidade autónoma. E as comunidades autónomas normalmente son daquelas infraestructuras, estradas, camiños de ferro, aeroportos, etcétera, que superan unha comunidade autónoma. Entón, ese sería o reparto. Non sei se se lembran, cando empezou, antes de declarar o estado de alarma, houbo, cando menos, 3 comunidades autónomas que decretaron confinamentos parciais da poboación.
Cataluña, no caso de Igualada e os concellos de arredor, que eran alrededor de 70.000 habitantes, Murcia, casi 500.000 habitantes no campo de Cartagena, e Extremadura nun único concello, en Arroyo de la Luz. Eso ditarono coas súas competencias sanitarias, pero cando foi aquelo, Torra houve un momento que lle pedía ao goberno, antes do decreto de estado de alarma, que cerrar o tráfico nos aeroportos e nos portos. Por que yo pedía ao Estado? Porque as competencias sobre portos e aeroportos, portos de interese xeral, son estatais. Entonces, ese sería un pouco o reparto competencial no tema nesta cuestión. Despois, José Antonio me di, ata que punto sería posible que as empresas poideran exixir aos seus traballadores a realización e comunicación de probas para determinar a súa situación inmunolóxica con respecto a COVID-19. Este é un tema peliagudo, porque implica un control sobre datos que son datos especialmente protegidos e que afectan a intimidade das persoas, digamos, son dos datos máis protegidos na legislación de protección de datos. E, en principio, ademais, non só por cuestións xurídicas, a cuestión do acceso a datos médicos sempre é unha cuestión así bastante problemática e, de feito, está moi penalizada o intento de controlar inadecuadamente, sin permisos, eses datos médicos. Pero neste caso, aparte, incluso eu, un seminario, digamos, que estamos organizando tamén de cuestións de dereito, que a semana pasada asistía un epidemiólogo e nos comentaba o problema de que realmente eses pasaportes inmunolóxicos neste momento están bastante cuestionados a súa fiabilidade pola cuestión de que incluso as probas que se están facendo a persoas que padeceron a COVID-19 parece que en moitos casos, pasado un tempo, nin siquiera eso queda aí constancia. É dicir, que a propia fiabilidade deses pasaportes neste momento tamén se pon en cuestión desde o punto de vista científico, pero xurídicamente problemático. Ben, Iván Arias me pregunta sobre a recentralización, si a reprovincialización fronte ás autonomías, que obxecto pode ter cando semella que é unha especie de excusa para asumir competencias á marxe da Constitución. Bueno, non tanto a marxe da Constitución, pero sí que o certo é que a provincia, digamos, como unidade ten algúns problemas e no sentido de que non hai realmente unha entidade que teña competencia para levar a cabo as decisións que implica o desconfinamento nese nivel. As diputacións provinciais non o son, non teñen competencias sanitarias e, polo tanto, sí que parece que poda ser unha vía, digamos, para que o Estado manteña, porque sí que é a circunscripción natural de desconcentración da Administración Xeral do Estado. A Administración Xeral do Estado, digamos, as oficinas desconcentradas que ten no territorio son de base provincial. Entón, sí que parece unha forma de sortear a quen é o competente de maneira natural, porque a Constitución lle atribúe esa capacidade que son as comunidades autónomas, porque as competencias sanitarias son autonómicas. Entón, sí que escoller esa base territorial sí que parecería que eludir a quen é competente territorialmente. O efecto do estado de alarma principal con respecto á legislación sanitaria que decía que tamén habilitaba posibilidades de actuar moi invasivas, precisamente a recentralización de competencias e o mando único. Tamén digo outra cousa. A lei do estado de alarma, sitio de excepción, é unha lei do ano 81, cando casi estaban empezando a desplegarse as comunidades autónomas. Entón, eso tamén fai que debamos interpretar a lei de orgánica do estado de alarma, sitio de excepción, á luz do estado constitucional xurdido do nacemento dos estados de autonomía. Entón, cabería unha interpretación do estado de alarma coherente co estado autonómico e máis respetuosa ca Constitución, polo tanto, eu creo que sí. E, de feito, eu creo que o Goberno vasco está apuntando a posibilidade de que haxa unha reformulación do estado de alarma, un novo estado de alarma, un novo decreto, onde as autoridades competentes que se nomean non sexan exclusivamente as centrais, sino tamén as autonómicas, de forma que esas medidas que hai que tomar sexan medidas máis adaptadas, máis coñecendo o territorio e que eu creo que é necesario nesta situación. É dicir, que para tomar medidas finas
é necesario ter un coñecemento do territorio, do sistema sanitario, do sistema de transportes, etc., que dificilmente o teñen os ministerios porque non se dedican a isto, porque non teñen os técnicos responsables, porque non teñen os datos previos, e iso, ao final, para actuar con eficacia nunha emerxencia é importante, porque se non tardas como 15 días ou un mes, pasounos con todo o sistema de datos que é tan importante para a toma de decisións. Se non tes ese sistema construído a priori, pois tardas un mes en ter estadísticas fiables. En cambio, quen xestiona a sanidade, pois, digamos, está no día a día e recibe esa información e sabe a quen pedirlla, incluso. Entón, iso é un elemento que é importante nunha crise sanitaria para actuar con unha certa rapidez. Ben, Anónimo, dime, como pode a análise legislativa ponderar as cuestións técnicas epidemiolóxicas na limitación de dereitos? Por exemplo, as tasas de contagio de Portugal son menores que aquí e semella máis razonable poder manifestarse o 1º de maio. Ben, esta é unha pregunta moi interesante, da que non falei, pero que sí que me permite abordar outra cuestión. Un elemento tamén relevante na toma de decisións administrativas e que se debería ter cuidado e moito máis aquí son as medidas, e que non é habitual en España en ningún dos niveis, tampouco a nivel autonómico ni a nivel central. E é que as decisións, ao final, son políticas con unha base xurídica, pero teñen tamén un fundamento técnico. Entón, tamén é importante regular como se escollen esas persoas técnicas e facer transparentes esas decisións. É dicir, que non sexan decisións informais, que se hai un comité de asesores epidemiolóxico, pois ese comité se solucione con uns criterios que sexan controlables, porque iso tamén lle dá fiabilidade ás decisións e que esas decisións incluso se poidan seguir. Onte lía unha noticia de prensa comparando a actuación de comunidades autónomas e, por exemplo, comentaban, cousa que non sucede en Galicia, en Asturias ou en Castilla e León, teñen unhas bases de datos transparentes con respecto á evolución da doenza. Número de doentes, número de persoas dadas de alta, falecementos, etc. Entón, a transparencia con respecto ao asesoramento e con respecto aos datos que se pode regular e se suspendes, por exemplo, no caso do Estado, por exemplo, se suspendeu a facilitación de datos que están obrigados pola lei de transparencia, se suspendeu durante este período. Entón, iso dificulta o control das decisións e tamén, ás veces, fai que as decisións sexan de peor calidade, porque que haxa datos de calidade fai que as decisións sexan de mellor calidade. Entón, por exemplo, o feito de que Galicia facilitara os datos sanitarios de forma atropellada e cambiándoos continuamente, aínda saía hoxe unha noticia en praza pública, pois fai que sexa difícil, digamos, que non sexan datos comparables, que non sexan datos que permiten valorar ben e tomar decisións políticas, de política sanitaria, de forma axeitada, porque os datos son malos, porque están embarullados, porque non se sabe de cando son as altas, as baixas, os falecementos, entón impide controlar cal é a evolución da pandemia e de cara ao futuro nos vai a dificultar facer unha avaliación para correxir e poñer medios para que as cousas sexan de outra forma cando xa, digamos, estemos entrenados. Entón, ese é un elemento que é importante. Despois, pregúntame outra persoa que como vexo que as normas de confinamento e desconfinamento sexan uniformes para todo o Estado. Non deberían ser as comunidades que nos regulen atendendo as súas características. Imos ver, aquí hai varias cuestións. Efectivamente, eu creo que hai cousas distintas. Houbo normas de confinamento que ao redactarse, incluso sin escoitar o que lle decían as comunidades autónomas, por exemplo, eu creo que se redactaron pensando en escenarios, en situacións, en partes do territorio con configuracións xeográficas, de habitantes, etc., moi distintas a donde se iban a aplicar. Entón, houve cousas como
que se publicou unha instrucción dicindo que se podía sair de casa durante o estado de alarma en pleno confinamento para alimentar colonias de gatos, cual queda así moi ben e moi animalista e moi tal, pero ao mesmo tempo pues, se interpretou que estaba prohibido no caso, por exemplo, de Galicia, onde hai unha actividade agraria, digamos, e unha parte rural relevante, pois que en cambio a xente non podía ir a darlle de comer, e incluso era sancionada por ir a darlle comer ao seu gando se o tiña estabulado ou se tiña as leiras pois a máis de 500 metros da súa casa. Entón, ou as medidas de desconfinamento non é o mismo cidades moi masificadas, onde se deixa sair a todo o mundo á mesma hora e habendo moi pouco espacio, pois unha cidade como Barcelona, que está moi concentrada e ten, digamos, pouco espacio para onde sair, non? E como están limitados a un municipio, a concellos como Santiago de Compostela con un pulmón verde moi grande e que é unha cidade máis pequena. Entón, esas medidas, adoptalas centralizadamente e con un único patrón conducen efectivamente a situacións de restriccións de dereitos, volvemos ao principio, que con un equilibrio menor entre a invasión de dereitos e digamos, a protección da saúde da que debería ser. Podería ser máis axeitado facendo de outra maneira. Entón, eso sí que pode ser un problema desa uniformidade. Ahora ben, o desconfinamento, podendo padecer esas eivas que estou sinalando, a idea eso de asimétrico pero igual, a idea de que o que haxe que cumplir uns indicadores pero que podemos ir a distintas velocidades, en certo modo xa permite unha desuniformización. Outra cousa distinta é se realmente son eses indicadores que son sanitarios, de mobilidade, etc., se son eses indicadores os que van a ir facendo evolucionar os pasos. Pero se así fora, en principio, a resposta ahora sí que parece que debería ser asimétrica. Ben, Fernando pregúntame ao respecto do caso do CIMUS, como establecemento universitario con capacidade para realizar probas PCR, é certo que a autorización por parte do Instituto Carlos III viña precedida dunha solicitude da súa necesidade pola correspondente comunidade autónoma. No caso de Galicia, sabe se aconteceu isto en Galicia, a quen se lle podría exixir que non o fixera antes? A verdade que descoñezo isto, eu creo que non. A sensación que teño polas noticias que lín era que as entidades tiñan que presentar unha declaración responsable. Unha declaración responsable é un medio de control que teóricamente non exixe unha autorización por parte de quen controla. O curioso é que aquí sí que parecía que hasta que o Instituto Carlos III deu digamos, o ok, non puderon empezar a operar e iso foi hai 3 días, cando o ofrecemento que houve na prensa da USC e das outras universidades galegas era do 24 de marzo, é dicir, que houve un período moi prolongado donde ao mellor poderían estar operando. Pero é o coñecemento que ten porque non vin, digamos, máis que noticias de prensa e non vin, digamos, resolución sobre eso. Despois, María, relación do dereito de manifestación. Que opina do permiso ás manifestacións do 8 de marzo? A escalada da epidemia moitos achacan esas manifestacións. Ben, primeiro unha cuestión. As manifestacións non hai que permitilas. Precisamente a interpretación pro dereitos fundamentais fai que as manifestacións en España se comunican e salvo que a autoridade pública considere que hai que protexer, digamos, outros bens que merezan maior protección, non se poden alterar as manifestacións. É dicir, que realmente, con unha comunicación, en principio, se cumpre as formalidades de establecer o traxecto polo que se vai a discurrir, as medidas de seguridade, etc., non son sometidas a autorización. E o principio é pro exercicio dos dereitos fundamentais. En todo caso, non me toca a min, digamos, valorar se están ben dadas ou non, e é certo que esa fin de semana, digamos, porque é unha decisión que supoño que quen non puxo nada en contra, é dicir, quen non dixo que non se celebre, valorou informes técnicos. A cuestión para xulgala, vamos ter que mirar os informes técnicos. Igual que teríamos que xulgalo para outros eventos masivos que se produciron
eses días, recordemos que eses días houve partidos de fútbol multitudinarios nas mismas cidades, houve pois, mítines políticos, é dicir, que houve outra serie de eventos colectivos que, en principio, supoño que, digamos que, si se deixaron celebrar, é porque non había informes técnicos. Se os hai, é cando teríamos que valorar esa cuestión. Ben, Julia, ¿cree entonces que teniendo la Ley de Salud Pública y la de Medidas Especiales podríamos contar con ese plan B que parece no ver el presidente? Quizá está usando Sánchez el estado de alarma, entre otras cosas, para que no pueda haber en la calle protestas masivas, no serían autorizadas, dice, contra su gestión. Imos ver, empezando polo segundo. Eu creo que, como decía antes, haxa un estado de alarma, eu creo que as manifestacións masivas non van suceder, porque quen ten que controlar esas comunicacións previas vai valorar, como está valorando para saídas á rúa, que hai que seguir aplicando medidas de distanciamento social, etc. Entón, seguramente, de poder, digamos, esas comunicacións aceptarse, van ser comunicacións moi medidas de manifestacións, como decía antes, o mellor con vehículos, o mellor de 100 personas espaciadas, etc. E, ademais, eu non creo, digamos, que neste momento a xente, pola respeto que ten a esta situación, se vai a animar a eventos moi concurridos e, en xeral, eu creo que vai a fuxir de espacios moi concurridos, non? Plan B, efectivamente, hai. En dereito é difícil decir que non hai plan B para nada e de feito, a veces aos estudantes obligoos a facer ese traballo de colocarse en distintas posicións, de colocarse na parte do defendido e do acusado, vale? Digamos, do acusado e do que o acusa, porque sempre hai distintas formas de ver as cuestións e sempre pode haber, seguramente, algúns resquicios nas normas para interpretalos de distintas formas. Entón, efectivamente, eu creo que a Lei da Saúde Pública, a Lei de Medidas Especiais, permite unha coordinación para unificar os criterios e permite un exercicio competencial das comunidades autónomas das súas competencias sanitarias. Podería ser, digamos, un plan B. E o estado de alarma permite actuar así. E, entonces, bueno, a cuestión, eu creo que hai decisións que son de natureza política, nas que non vou entrar, e é tan política a decisión de querer manter o control por parte do goberno central para facer a desescalada, como a de quen, pois, o mellor, quere agora que finalice o estado de alarma pois coa idea de coller un mellor momento electoral. Son decisións, digamos, ao final políticas e o dereito está aí detrás para outras cuestións, pero unhas e outras, digamos, teñen esa componente, porque ao final o dereito ten moito que ver ca política. Non, digamos, pensemos que as normas se fan por parte dos parlamentos en función das preferencias políticas que hai en cada momento. Respecto ás eleccións autonómicas e o goberno actual, é o goberno actual quen ten potestade de convocalas? Rematado o estado de alarma, estableces algún prazo determinado para a súa convocatoria? Entendo que cando me fala do goberno actual, non sei se me fala do galego, vamos a ver, quen ten potestade para convocar as eleccións autonómicas é o presidente da Xunta de Galicia. Se hai unha cousa que distingue a Galicia e a poucas comunidades autónomas máis, foron aumentando co paso do tempo, pero primeiro eran só as comunidades autónomas as históricas, era a capacidade dos presidentes do Parlamento para convocar as súas propias eleccións, para decidir cal é o momento electoral, que pode non ser ao cabo dos 4 anos, pode adiantalo. Isto non sucede e, por eso, cando ás veces din hai eleccións autonómicas e son casi todas as outras comunidades autónomas, porque nesas teñen que celebralas como as municipais, cada 4 anos. Entón, Galicia ten a capacidade de modular o presidente o momento en que lle interesa políticamente convocar eleccións e, de feito, este presidente fixo no momento en que decidiu adiantar casi 6 meses
o proceso electoral, que realmente remataba en outubro. Entón, que sucede? Como non había a LOREG, a Lei Orgánica de Réximen Electoral, que é unha lei estatal que se aplica, digamos, con carácter básico a todos os procesos electorais, ainda que aquí temos a nosa legislación electoral propia, pero, bueno, nesto estaría sometido a LOREG, non contemplaba a posibilidade de suspender un proceso electoral. Eso non estaba previsto. Entón, se fixo, aí sí que se fixo unha certa enxeñería xurídica. E entón, o mismo que as convocou, publicou un decreto desconvocándoas. O feito, digamos, de que nesa desconvocatoria o presidente Feijóo ligara a reconvocatoria a que finalizara o estado de alarma foi unha decisión do goberno galego. E xa digo, no caso do decreto vasco, que é casi idéntico, non fixeron eso, someteron eso a unha decisión que sí que está en mans do Lehendakari Urkullu, que é que finalice a alarma sanitaria vasca. Entón, os plazos que me preguntan a pregunta serían os plazos da LOREG, porque vamos a empezar do minuto cero. Dicir, non, os actos, aquí só faltaba prácticamente por facer a campaña electoral. Todo o resto do proceso electoral, o que é presentación de candidaturas, aceptación, etcétera, eso xa estaba feito. Pero tamén no momento en que se anularon, se decidiu que se anulaban, e foi un consello que lle deu a Xunta Electoral Galega ao Parlamento, digamos que no dictame da Xunta Electoral comentaba da posible lesión de dereitos das persoas electoras no caso de que a elección non empezara desde cero, porque, o que decía antes, as persoas que cumpriron 18 anos desde o mes de xaneiro, máis ou menos, que era cando se empezou o proceso electoral, ata agora, neste momento teñen dereito a presentarse como candidatos e teñen dereito a votar. Si usáramos o censo pechado no momento da convocatoria de eleccións, esas persoas estarían desprovistas dos seus dereitos. Entón, unha violación do seu dereito de sufraxio activo e pasivo. Entón, por ese motivo, digamos, se puxo o feito de que ten que empezar desde o principio, e empezar desde o principio é que corran os 54 días con todos os trámites, desde o principio. Convocatoria, presentación de candidaturas, con programación provisional, definitiva, campaña e toda a cousa. E creo que esta, me parece que, se non me equivoco, era a última pregunta. Entón, con isto, eu creo que rematamos. En todo caso, bueno, agradecerlles a súa atención e todas as preguntas que fixeron, e de seguro que na Universidade de Santiago e en concreto na nosa área seguiríamos traballando sobre estas cuestións nos próximos meses, porque, bueno, a investigación tamén debe estar ao servizo dos problemas sociais que se xeneran en cada momento, e iso é un pouco ao que nos dedicamos e que facemos, digamos, para facer a misión da universidade, que é servir a sociedade e, sobre todo, a que está no seu entorno máis próximo. Entón, nada máis. Grazas.